Buenas tardes, estamos con Samuel Villaverdi y vamos a hablar sobre la previa Órdenes Negreira. ¿Cómo te encuentras físicamente de todos los problemas arrastrados de la temporada anterior? Pois a verdade é que ahora mesmo estou nun punto de moita confianza, estou moi contento porque levo uns anos arrastrando problemas físicos importantes e por fin este ano pois conto con esa confianza tanto do míster como do corpo técnico como da directiva para dar un salto e decir teño que competir. ¿Cómo afrontas tú un partido contra un rival directo? Pois con moitas ganas, non? Ao final, xogar contra os mellores é o bonito, é o que me gusta a min, competir e darlo todo e con moitas ganas, a verdade. ¿Se nota durante la semana que no es un partido cualquiera? Sí, a ver, ao final, se miras a clasificación, pois estamos aí moi apretados e iso, Negreira é un equipo que sobre o papel é para estar arriba, entón, como dixen antes, é bonito xogar contra os mellores e competir. Venís de ganar al Betanzos y el equipo parece que está en un buen momento. ¿Se nota esta confianza? Pois sí que saímos reforzados do partido contra o Betanzos, un partido moi duro, foi moi exigente para nós, pero bueno, ao final creo que demostramos que estamos aí e que podemos competir contra calquera equipo, non? Entonces, sí, sí que afecta a nosa confianza, pero seguimos sin creer máis que nadie. Repito, sois terceros, con el partido de este fin de semana podéis dar un salto importante. En el vestuario se habla de clasificación o mejor aislarse. A ver, sempre se comenta, non? Pero mantemos os pés na terra e sabemos que queda moita liga, queda unha volta inteira aínda, e nada, seguimos na nosa liña traballando a tope, se pode chegar a un pouco máis río, pois ben, pero non é o noso objetivo ahora mesmo esa clasificación, senón competir día a día. ¿Quién no puede fallar en este vestuario o equipo para competir este partido? Pois eu creo que debemos manter o que levamos tendo toda a temporada, non que é estar unidos. Ao final, chegas aquí un martes, un xoves, un ventres, sempre hai sonrisas, sempre hai palabras de cariño, de apoio, e creo que é o que debemos manter para, bueno, seguir nesta boa liña que levamos, e creo que é unha das claves desta temporada, a boa temporada que estamos facendo. Bueno, en la tabla clasificatoria somos terceros, solo a 2 puntos de segundo. Motiva saber que se puede dar un salto importante. Si e non, ao final, neste punto da temporada, estar terceiro, estar segundo, non é moi importante, non? O sea, canto máis arriba mellor, como sempre, pero non é algo que, digamos, sea clave ou nos afecte en exceso. Samu, miramos la clasificación y vemos que es inevitable mirar para ella, o mejor nos centramos solo en el partido. Partido a partido, sempre. Ao final, imos domingo a domingo, e sabemos que nesta liga xa se está vendo que tanto os equipos de abaixo como os de arriba compiten entre sí e danse resultados adversos todas as semanas, así que nada, imos partido a partido e é verdade que este partido é moi importante porque é un rival directo neste momento da temporada, pero sabemos que non é menos ou digamos non é máis importante que é o partido da semana que vem. ¿Qué crees que va a marcar la diferencia el domingo? Pois eu creo que o partido vai estar en accións individuales. Ao final o Negreira é un equipo con xente moi boa individualmente que quere dar un salto de categoría e creo que o partido vai estar aí, en accións nas que demostremos que podemos estar a par con eles. Y por último, Samu, ¿qué mensaje le daríamos a la afición? Pois a afición eu diríalle que nos veñen a apoiar domingo, que vai ser un partido bonito, prometo vos e aseguro vos que imos dar todo para facer un bo partido e lograr a victoria. Un abrazo a todos.